Ábrese o debate sobre a política xeral no Parlamento galego. O presidente da Xunta lanzou novas medidas en industria, vivenda ou pesca, como o lanzamento dun bono para consumir peixe fresco. Esta mañá desenvolveuse a primeira xornada do debate sobre política xeral no Parlamento galego. O titular do Executivo Autonómico, Alfonso Rueda, avanzou varias medidas para impulsar novos proxectos industriais, ampliar a oferta de vivenda ou mellorar a calidade asistencial na sanidade pública. É coñecido xa nos aposta que imos cumprindo paso a paso en cada Consello da Xunta de Galicia de duplicar o parque público de vivendas, pasar de 4.000 a 8.000 neste 4 anos. Xa temos 2.000 en marcha. Tempo histórico é posible gracias a, primeiro, unha coordinación administrativa, a unha vontade política e tamén en disposición de fondos. Triplicamos os orzamentos de vivenda neste ano 2025. Outro sector no que apostará o Goberno galego é no aeroespacial, ademais da seguridade e defensa en Galicia. Que durante os próximos 5 anos, contando este ano, a Xunta vai investir 180 millóns de euros nunha nova iniciativa estratégica do sector aeroespacial en Galicia, reorientada á seguridade e á defensa. Para que? Pois para aproveitar o vigor que xa ten este sector na nosa comunidade, o prestixio e ante a previsión de que a demanda se incremente, vai non facer exponencialmente nos vindeiros anos. Galicia estará aí, a pesar das críticas que estou seguro que imos ter. Rueda concretou unha medida que demanda o Goberno central, reducir o IBE dos produtos do mar. Reducir o IBE do 10 ao 4%, consideralo un alimento básico. Atopámonos co silencio, coa incomprensión, ata o día de hoxe, coa inacción. Seguiremos reclamando, pero, ademais de reclamar, hai que facer algo. E, aparte de seguir promocionando e divulgando os beneficios do consumo dos nosos produtos pesqueiros dos galegos, imos tomar unha acción directa. Imos lanzar un bono para estimular o consumo de peixe fresco. Vai estar dotado con 50 euros, vai chegar a 50.000 consumidores. 2,5 millóns de euros ao longo de 10 semanas para animar a xente a que volva a comer peixe. Outro eixe clave para esta legislatura é o plan de construción de novas residencias de maiores, definiuno como o máis ambicioso da historia da comunidade. Imos crear 24 centros con 1.800 novas prazas de atención aos maiores, en concellos de menos de 5.000 habitantes, nesta legislatura. Isto vai permitir traballando man a man co sector, incrementar preto dun 15% as prazas actuais. A Xunta seguirá traballando para que Galicia sexa un referente internacional no ámbito de prevención sanitaria e co calendario de vacinación máis completo. No ámbito educativo, Rueda destacou a importancia de contar cunha educación gratuita en todas as súas etapas. Contamos xa cun modelo de adquisición de libros de texto e material escolar xusto, dos máis xustos que existen, dos máis equitativos. Un sistema que está adaptado a distintas realidades dentro das aulas e baseado na renda, e, polo tanto, que apoia a quen máis o precisa. Pois ben, queremos seguir avanzando, reforzar esta concepción, estendendo este modelo a máis persoas, das clases medias, que actualmente non están a recibir ningunha axuda neste eido. Por tanto, anuncio que Galicia vai implantar, xa para a vindeira declaración da renda, unha nova desgravación por compra de libros e por compra de material escolar. Rueda tamén fixo fincapé nas competencias que pedirá Galicia ao Estado para mellorar a xestión dos servizos, como o caso da xestión compartida das alertas meteorolóxicas, a transferencia da P9 a Galicia, co xestionar o ingreso mínimo vital e que sexa a comunidade a encargada de xestionar os permisos de traballos dos estranxeiros que chegan a Galicia para traballar ou emprender.